Cun bo susto, así comezaron o día os docentes do CEIP Isidora Riestra cando abriron as portas da aula de cuarto de infantil e se atoparon co falso teito caído. As 9:15, máis ou menos, cando abrimos a aula, a profesora abriu a aula para comezar a traballar, pois encontrouse co todo falso teito no chan. O único positivo desta nova é que tivo lugar na fin de semana. Sí, realmente a única parte positiva que llevemos é iso, que fora en fin de semana, co cal os rapaces de 3 anos non tiveron ningún dano. O día transcorreu con normalidade neste centro e os alumnos de 3 anos desta aula foron reubicados noutra clase. Aula de cuarto de infantil, que se fixo fai 5 anos, se desenvolvía a actividade docente con total normalidade, ata hoxe que tuvemos que ubicar os rapaces noutra aula para que seguiran traballando. Dende o Concello lembraron esta mañá que as obras dos centros son competencia da Xunta de Galicia. Son eles sempre os que dan o visto bo a todos os traballos. Neste caso estamos a falar dunha obra que se fixo hai 5 anos. Dende o Concello piden máis atención por parte do Goberno Autonómico nos centros educativos de apoio. O que pretendíamos o sea, tamén con esta comparecencia pois pues, tamén facer un chamamento á Xunta para que de algunha maneira pois pues, os centros non deixan de ser titularidade autonómica e serán eles tamén os que de algunha maneira pois teñan que facerse cargo de moitos dos problemas que sufren actualmente os centros que teñen que ver sobre todo con problemas estructurales e con problemas que afectan directamente á seguridade dos cativos. Dende o centro dixéronnos esta mañá que xa estiveron ali tanto os técnicos do Concello como os da Xunta de Galicia, que nes aseguraron que o resto das aulas están en perfecto estado. O único problema existía con esta, que era a única que tiña falso teito. Xa estiveron aquí tanto o técnico do Concello como da xefatura territorial. Van a valorar, van a facer os seus informes para canto antes empezar coas obras para reparar o dano que está feito. O que agardan dende o CEIP Isidora Riestra é que estes traballos se acometan canto antes para volver á normalidade. De feito, tanto o alcalde de Pollo como o técnico da unidade técnica da xefatura territorial dixeron que intentarían canto antes, en unha semana ou dúas, comenzar coas obras. Por fortuna, este falso teito decidiu caerse en horario non lectivo, senón os danos poderían ser moito máis grandes. Agora, tócalle ás administracións públicas poñerse a traballar e darlle o 100% da seguridade a este centro do Concello de Poio.